Bueno, pues estamos ya na segunda mitad. O Porriño atacaba cara a portería de Mitchell, donde antes estivera o Cancerbeiro do Porriño Industrial, o amigo Samo, que fixe un gran partido. Aí temos o porteiro do Gran Peña despexando o balón cara adiante hacia os seus compañeros, que aínda en ese momento estaban empate a cero goles. A saída do masaxista do Porriño Industrial, un clásico xa moitos anos leva este home, despois de ter unha terrible enfermedade, da cal está se recuperando o amigo Rubio, cal mandamos un abrazo en Deiquín. Hoxe saí contento, sin dúbida. Unha nova ocasión do Gran Peña, desperdiciada pola súa dianteira unha vez máis. Estamos a na segunda mitade. Bombeando balóns cara a portería do Porriño por parte do Gran Peña. Esta nova ocasión terminaría en falta. E aí temos o capitán do Porriño expulsado. Abandonaba o terreo, enfadado. Empezaba xa a poñerse un pouco quento o encontro cara aos minutos finais e abandonaba o campo o xogador do Porriño Industrial, o capitán, como decimos, Miki. Falta sin consecuencia a prol do Gran Peña. Estamos no Porriño 1, Gran Peña 0. Antena Oro 25 para Gali Fútbol. Primeira autonómica, Grupo 5, falalles Nel Fernández. Parada espectacular. Unha vez máis, de Samo. Os porteros hoxe estiveron atinados. Non no gol, porque foi de bella factura despois de unha gran xogada. E temos unha nova ocasión do Gran Peña desperdiciada pola dianteira do cal. Na entrevista que lle fixemos a Gustavo, o uruguayo se queixaba de que non materializaron as ocasións. Unha vez máis. Vamos xa co gol do Porriño Industrial. Non se perdan, porque é unha gran e magnífica xogada de Avalle, de Brian, o que se coñeceu aí anos como Tiki Taki, do compañeiro e amigo Montes. Bueno, pois agora vamos ir ao banquillo do Porriño, porque vai haber trocos, se van a ser decisivos. Dous homens que saíron, aí temos un deles, este é o fillo do que nomeamos antes, Avalle, xunto con Brian, revolucionou o encontro. Dúas xogadas e a segunda rematou en gol. Un gol cunha xogada magnífica. Non se a perdan, porque está a piques de chegar. Esta é a primeira que non remata en gol. Aí temos a Valle. Cobrindo o balón. Pasa o seu compañero. Esta vez perderon-o. Pero na seguinte non a van a perder. Esta é a xogada do que estamos a falar. Preciosa. Ese é o gol do Porriño Industrial. Aí están. Brian, que se eleva toda a defensa e cruza o balón, que non pode facer nada o porteiro do Gran Peña. Magnífico gol. E le dice a la bancada de Loura Ambalda. Mira que foto más guapa, ¿eh? Vamos pro final do encontro. Vamos a poñer as cousas quentes. A partir destas xogadas van a vir a continuación. Non se as perdan, porque aquí empezou a picarse un e outro xogador de ambos os conxuntos. Esta é a primeira entrada. Aí quedaron os dous mirando un para outro. O xogador do Porriño e o do Gran Peña danse a man. E a partir desta xogada es comenzarían os problemas. Aí temos, pedindo o balón, o xogador do Gran Peña trempuxa ao do Porriño. As imaxes non se as perdan, porque vai haber máis que palabras en algúns instantes. As imaxes son de Antena Oro 25 para Gali Fútbol. Estamos ya sofrendo agora mesmo. Neste momento Porriño gañaba 1-0. O colexiado chama ambos os xogadores e van a comenzar as tarxetas, neste caso amarelas. E despois a vermella. Terían que sair cara aos vestuarios algún outro xogador. Na bancada había nervos entre as aficións, os de Vigo e os de Porriño. Estaba quentándose o encontro e van vir máis xogadas
con rifirrafes. Había piques xa entre os xogadores. Xa veían aí os manotazos entre os xogadores. Outra caída máis. O xogador que pensa que o balón vai a parar. Non acontece isto, sigue o partido, o árbitro dice que sigan. Neste intre gaña o Corriño, un 0, gol de Brian. Aí está o Corriño sacando o balón cara a portería do Gran Peña. Estaban xa nos últimos 15 minutos do partido. O colexiado descontou 5 minutos case, porque se perdeu moito. Aí temos xa este a xogada máis importante do partido, porque xa vemos que hai de todo. Vexan as imáxenes, porque aquí hai de todo. Entre o Porriño e o Gran Peña, que se quentaron demasiado, e algúns dos xogadores van mirar xa o camiño do vestuario. Dende a bancada tamén axudaban a quentar o partido. Aquí temos o xogador do Gran Peña abandonando o terreo de xogo de Lourambán. Recibía toda clase de insultos. Menos mal que o xoven marchou co vestuario e a cousa non foi a maiores. Tamén o do Porriño expulsado. O colexiado chamando a atención ao banquillo do Porriño Industrial. Algúns pedindolle calma. E aí temos entre eles a Rubio pedindolle explicacións ao árbitro por esa última xogada. Bueno, pois está a punto de rematar o encontro. Son os últimos minutos xa de desconto por parte do colexiado. Xa estamos ca luz de Lourambal, dando unha boa imaxe ás nosas cámaras. Outra tarxeta amarela para un xogador do cadro vigués. O que sí está claro é que Gustavo, para o vindeiro partido, vai ter que botar man de outros xogadores que non xogan habitualmente. Saían cara ao vestuario e algún que outro xogador de cíntolle que pararan xa e que non liaran máis a cousa. Pois así rematamos, recordando os marcadores desta xornada número 13 na primeira autonómica, grupo 5. Na segunda parte, a verdade, que ele sí que toma o dominio por completo. Bueno, a verdade que na segunda metade son eles moi superiores a nós, pero bueno, isto é fútbol. E xogo en presión o Gran Peña para ti hoxe aquí no Lourambal, non? Recordamos marcadores nesta xornada. O Porriño gañou 1-0 Gran Peña. Estas son as imaxenes que lle hemos ofrecido aquí en Antela Lolo 25 para Gali Fútbol. Caldas 0, San Martín 2, Matamá 2, Erizana 0, Alerta Navia 2, Caselas 3. O Caselas sigue sin perder, comanda a clasificación. Rápido Bahía 5, San Adrián 3 e o 2, Domaio 0. Porriño 1, Gran Peña 0, Salvaterra 5, Tomiño 0, Caselas primeiro 28 puntos, Rápido Bahía 27, 23 tengo Porriño Industrial en terceira posición, 21 Adrián e Moaña, 20 Salvaterra, Gran Peña 19, pechan a táboa Caldas, Xuventude e Marcón Atlético. Ate unha vindeira emisión dos nosos partidos. Estaremos nun novo campo de fútbol, ou na primeira, ou na regional preferente Grupo Sur. Da cal, xa falaremos no seguinte corte, non se perdan.